Moi boa tarde, señorías, e moitas grazas, presidente. Efectivamente, no Grupo Parlamentario do BNG hoxe traemos a esta comisión a situación do CEIP Vales Villamarín de Betanzos. Xa o temos feito de forma recorrente noutras ocasións, con outras iniciativas registradas anteriormente, mesmo con preguntas escritas da legislatura pasada que non obtiveron resposta, por iso seguimos insistindo a procura de solucións que melloren o CEIP Vales Villamarín de Betanzos. Esta intervención vai estar centrada en dúas partes. A primeira, que é a que se refire ao grosso da redacción da PNL que registramos xa no pasado mes de abril, que é a respecto da situación da infraestructura, de como está o que son os edificios, concretamente unha parte deste colexio de Betanzos. E a segunda é a que incorporamos nesta autoemenda registrada recentemente a vista dos problemas que en relación ao insuficiente apoio ás necesidades educativas dunha parte do alumnado deste centro, pois parece que se aveciña neste comezo de curso. A respecto do primeiro punto, do que é a situación da infraestructura en que se encontra este colexio, temos que decir que este é un centro educativo que ten máis de 50 anos, e que presenta problemas importantes na infraestructura debido, por unha banda, obviamente, á antigüidade e, por outra, tamén hai que decir ao abandono, a falta de mantemento necesario por parte da Consellería durante as últimas décadas. É certo que no ano 18 se fixo unha reforma, mas só dunha parte, tamén hai que decir que é aquela parte que máis se ve desde o exterior, mas que segue pendente a reforma da outra parte que é moi importante deste centro e que casualmente é a máis fría, a máis sombriza, que acumula máis humidades e que moitas veces mesmo dificulta impartir con garantías e con un bon contexto educativo para profesorado e alumnado a propia docencia en algunhas destas aulas, vendose a veces incluso obrigado o profesorado a trasladar este alumnado a outras dependencias porque realmente a situación de frío que se vive en moitas delas, en algunhas destas aulas, non é de recibo e non permite, insisto, algo que parece un dereito básico como é poder dar ou recibir clase con certas comodidades. Mesmo hai veces, teño que dicilo, así o din as familias, que o alumnado non pode tirar o abrigo, a roupa que trae a aula desde fora, porque non están cómodos, teñen frío. A parte do que é a propia situación do aulario, digamos, temos un pabillón que está en pésimas condicións, con nulo mantemento, con graves problemas de filtración de auga dende a cuberta, e mesmo con pingueiras continuas que incluso caen sobre o cadro eléctrico, evidentemente con todos os riscos que isto conleva. E a maiores temos tamén un centro que ten, ia dicir un comedor, non é un comedor, é un espazo dedicado a comedor que como mínimo é inadecuado, porque de feito é unha aula que se usa tamén como esas aulas de usos múltiples que temos en moitos centros educativos, cando hai que facer actividades de forma colectiva con un número importante de grupos. Por lo tanto, é inadecuado, non é un comedor escolar e, ademais, é insuficiente. Hai que dicir que neste momento atende alrededor de 240 alumnos e alumnas, cando realmente está capacitado para ofrecer un servizo para 80 persoas. Evidentemente, resólvese xestionando varias quendas, pero xa sabemos que tamén os que coñecemos directamente e dende dentro como funcionan os comedores escolares, sabemos que varias quendas tamén ten os seus inconvenientes. Por lo tanto, a pregunta que se fan as familias, que nos trasladan as familias, que compartimos, que nos facemos tamén dentro do BNG é pois como é que ese ambicioso plan de nova arquitectura pedagóxica non chegou, tal e como estaba prometido xa na legislatura anterior, a un centro tan representativo, con unha elevada matrícula, un centro referencial na comarca das Mariñas, como é o CEIP Vales Villamarín, como é que aínda non se completou esa reforma, insisto, tan necesaria nun centro de 50 anos e con tantas carencias. E a segunda parte da intervención, como dixen ao principio, está centrada na necesidade de reforzar aquel alumnado que sabemos que parte dunha situación de desigualdade, dende unha diversidade ampla que temos nas nosas aulas e que debemos de atender e que as portas dun novo curso escolar dentro de 7 días, pois todo apunta a que non estean resoltas.
Dixen que este é un centro grande, con unha matrícula moi elevada, estamos falando de cerca de 1000 alumnos e alumnas, é dos máis grandes de Galiza, e hai máis de 200 alumnos e alumnas que están diagnosticados, que teñen o seu correspondente informe de atención específica, evidentemente con moitísimas múltiples variables. Estamos a falar aproximadamente casi de 1 cada 4 alumnos e alumnas matriculadas, non é unha excepción ni moito menos deste centro, senón que é realmente a ratio que se manexa tamén a nivel xenérico en Galiza, en que 1 de cada 4 alumnos ou alumnas necesita algún tipo de apoio ou de reforzo educativo. E, evidentemente, isto en boa parte é porque se apostou pola detección temperá, que precisa, polo tanto, tamén dunha atención inmediata e canto antes, unha vez que se incorporan ao ensino regulado. O que se ve claramente que é un centro desbordado, non é algo puntual, é unha situación que ven herdada xa de cursos atrás, así o recoñece dende o propio centro. Obsérvase agora de cara a este comezo de curso unha atención que é totalmente inasumível por parte do profesorado do centro, totalmente insuficiente e con grande preocupación porque na última adxudicación do CADP, do concurso de destinos, da adxudicación de destinos provisionais, o que se ve é que vai haber 2 prazas de PT menos, por tanto, 2 docentes menos. Iso é o que di, insisto, o concurso de adxudicación de destinos. E isto afecta a persoas concretas, non podemos falar de números, nin de forma abstracta, nin allea, nin fría, senón que falamos de persoas concretas, as que tiven a fortuna de poder coñecer, de escoitar a viva voz, e a quen non só lle agradezo o tempo compartido comigo en representación do grupo do BNG en Betanzos, senón que estean seguindo este debate, obviamente porque é un tema de máxima atención e interese para todas estas familias. Podemos falar de casos moi concretos que se están a dar como un alumno que leva recibindo apoio de pedagogía terapéutica en primeiro, en segundo e en terceiro de primaria e agora que se matricula en cuarto, que comeza en cuarto, como presenta unha evolución positiva, díselle que se lle retira esa atención. Estamos a falar de situacións que son crónicas, que non son puntuais, que non desaparecen, polo tanto, a necesidade de reforzo e de acompañamento tampouco desaparece, mesmo cando, felizmente, vemos que hai un avance e unha evolución positiva. E isto vese claramente con outro tipo de situacións. Unha persoa que teña un problema físico de saúde crónico, evidentemente, se hai un tratamento que está funcionando, se esa doenza é crónica, eu creo que ninguén vai dicir, como xa agora está ben, vamos retirarlle esa medicación, ese tratamento, esa dieta. Así hai moitos casos como o alumnado de educación infantil, xa vou rematar, que tampouco recibe a atención que precisan porque a Consellería di que a educación infantil non é unha ensinanza obrigatoria, é realmente unha irresponsabilidade asumir isto, ou alumnado que si ten recollido cos informes de orientación esa necesidade e esa pauta horaria de reforzo educativo que tampouco finalmente o recibe simplemente porque o profesorado de centro é incapaz de asumilo. Por lo tanto, remato, o que nos preguntamos no BNG é por que as familias teñen cada comezo de curso, en este caso nas do CEIP Vales Villamarín de Betanzos, que librar unha batalla coa Consellería para garantir un ensino verdadeiramente inclusivo que atenda a diversidade dos seus fillos. Esta é a pregunta que hoxe queremos trasladar aquí e, ademais, a proposta de resolución que traemos que definitivamente se asuma ese compromiso verbalizado sempre máis incumprido de rematar o proceso de reformas que precisa o centro e tamén dotar do persoal necesario este centro para comezar o novo curso o día 11. Moitas grazas.